Saavedra, todo va todo bastante ligado. Creo que temos o privilexio de estar na única construcción hospitalaria do século XIX que sigue en pé sin modificarse no Estado español. Creo que iso xa sería motivo máis que suficiente para tela tratado como ora en pai. Nesa mesma época se fixeron máis construccións en toda España, construccións hospitalarias, e que despois ao largo do tempo se foron modificando, añadindo, reformando e todo iso. Pero esta non, esta tuvo a sorte de que tuvo unha vida moi breve, porque a pouco de construíla, 9 anos despois, a xente de Pontevedra non estaba moi de acordo con que aquí houbera as portas de Pontevedra, houbera unha instalación onde podía haber enfermedades contagiosas, entonces fixeron presión para que se abandonara e coincidiu con que en Vigo hubo un movimento moi forte para facer o lazarete en Vigo, posto que o porto de Vigo era máis activo que o de Marín, de Pontevedra, entonces era máis interesante facer ali. Feito se fixo, se construiu na illa de San Simón, se construiu ali o lazareto, e este se desmantelou todo, e todo o mobiliario, enseres, todo foi a parar ali. Co cual este quedou no estado, estuvo 9 anos nada máis funcionando, así que quedou tal como se había feito. A importancia que tiña este lazareto, e vamos a falar un poquinho de pasado, porque non podemos pararnos en todos os detalles, hoxe en día a illa apenas ten unha fonte. E bota na tiña unha mesadinha de neno ali abaixo sin tomar. Pero cando este lazareto estaba funcionando, traballaban aquí casi 200 mulleres lavando a roupa, 20 mulleres lavando as roupas dos 200 e pico personas que estaban aquí, que tiña isto de capacidade. E tiña uns manantiales de agua, e coa agua sobrante, aínda se lle daba agua aos barcos que viñan procedente do ultramar a cargar agua aí abaixo. A invasión de eucaliptos fixo que eses manantiales se secaran prácticamente, e hoxe non queda máis que unha cousa testimonial. Se non, igual non paramos a mirar, porque é unha cousa moi pequenina.